Recén presentada a campaña deste ano, non? Sí, fixémolo un pouco tarde polas fechas, por eso xe nos faltan algúns xogadores, pero bueno, non había outra fecha para facelo, e agora vamos a fazer unha pequena comida cos nenos todos, e a ver se todo sale ben. Bueno, para este ano, inda que xa comezou, xa levades unha recua de partidos a xogados. Para este ano que temos aí pendiente, que hai expectativas temos, máis ou menos os xogadores que tendes. As expectativas nunca sabes como vai a ser, porque cada partido é un mundo, e o principal disto é que os nenos o pasen ben, que os pais traten de pensar que os nenos teñen que fazer deporte e non vir aos campos a discutir, que ese é un problema moi grande, e do resto xa saldrá, como rodando vai salindo, non hai problema. Bueno, digamos, con moito traballo, pero vai salindo. Digamos, bueno, traballo por suposto, pero vos non tedes, digamos, ese problema que se ve por outros campos, non? De que os pais veñen aquí, parece que No. os rapaces... No, pero bueno, sempre hai algún, e o que tratamos é que non pase eso porque son nenos, e os nenos fíjanse en moitas cousas, eso non, para min, para o meu pensar, non está ben, pero bueno, non, ese problema non o temos, gracias a Dios, porque senón sería un desastre. Club xa con bastante trayectoria. Sí, ten 96 anos, eu levo 5 como presidente, xa estuve noutra directiva, 6 anos, e creo que estamos facendo ben as cousas, creo, gracias aos entrenadores que temos, que é unha xente responsable, sempre hai algunha discusión que é normal que haxa, que son moitas horas xuntos, pero bueno, gracias a eles e a directiva que teño detrás, moi ben. Que é o que máis costa manter deste equipo? Costa todo porque tes que ser moi serio, son moitos renos e tes que facer de todo, desde lavar a roupa hasta ir a correr recibos, é o que hai, que é un orgullo, pero bueno, hai que facer de todo. Incluso co presidente ven a mirar os partidos e tal, eu non son deses. Tienes as que te mollas as mans incluso todo, de verdad, sí señor. Temos canteira aquí para rato. Home, sí, marchan nenos, veñen nenos, pero bueno, eso pasou sempre e seguirá pasando. Os nenos vos que destacan un pouco xos levan. Ora temos un equipo senior que hai moitos nenos de aquí, que se criaron aquí e estamos moi ben na clasificación, estamos en primeira, ascendemos e bueno, a ver o que sale, se non nos levan, este ano polo menos non, pero bueno, a ver se aguantamos. Un dos referentes fortes o equipo feminino. Sí, o equipo femenino, sí, as chicas están pegando duro por aí moitos lados, e bueno, están na mitad da tablas tamén. Que menos, non? Que menos. menos. Temos outro tamén de fútbol 7, que xoga na zona de Vigo, tamén moi contentos, xa levan moitos anos con nós, e hai algunha xogadora e entrenadora dos pequeniños, e moi ben, sin problema ningún. Pois Miguel, moitísimas gracias, deixamoste que agora queda esa comida. Eu quería darlle gracia ao Concello Sotomayor pola axuda que nos dá, e aos patrocinios que temos, pero a Casa Calvar botou-nos unha mai moi grande este ano, e quero agradecerle. Pois agradecedo queda, por suposto, os patrocinios fundamentais, Concello Casa Calvar, digamos, son os que máis... Son os máis fuertes, os outros tamén, que temos moitos, e se portan moi ben con nós, pero bueno, esos se portan ben. Pois dito queda. Moitas gracias e a seguir aí traballando. Moi ben.